Tras o éxito da festa do Percebe, celebrada o pasado domingo, Aguiño volverá a poñer en valor outro dos seus produtos estrela. Este domingo día 9 celebrase a 10ª edición da Exaltación da Navalla na Carpa do Porto. Ademais uns 600 kilos deste marisco, a organización prevé repartir tamén 250 kilos de sardiña e 700 racións de empanada. Chegamos a un acordo con todos os mariñeiros, xa temos un precio pactado. Teño que dicir que todos os mariñeiros de Aguiño aceptaron hasta o día de hoxe dito precio. Como ben sabedes, a festa vai comenzar ás 12 da mañá no Porto. Temos a idea de servir sobre 600 kilos de navallas, todos eles á plancha. Entre outras cousas, tamén temos 240 ou 250 kilos de sardiñas e 700 racións de empanada. Esa é a comida que hai, a parte de viño, ribeiro, albariños, refrescos, aguas e todo eso. A venda dos tickets cun prezo de 15 euros por ración dará comezo ás 10 da mañá. Toda a navalla que se servirá será extraída da zona de Castro Catía en apnea. Hai que dicir ben claro que toda a navalla que se vai poñer ali á venda o 9 de agosto é a navalla toda da Cofradía de Carrera e Aguiño. Toda a navalla vai a ser colleita na playa do Castro Catía, toda en apnea. Claro, está claro que vai pasar tamén por esa depuradora, con esa trazabilidade que ten que levar sempre, que pasada por Intermar, e máis pola Consellería do Mar, que ten que pasar unhas 24 horas de depuración para poñer a venda. Un produto que ademais ten grande relevancia na lonxa de Aguiño e que, como decían pois os que me precederon na palabra, ademais vai a ser un produto de kilómetro cero, como lle chamamos agora, todo da propia parroquia. A xornada contará con animación musical a cargo de Chiña e Tabernarias.